Boa tarde. Bueno, son xa as 8, así que vamos a ser rigurosas. Vamos a empezar xa esta mesa redonda. Bueno, sen máis dilación, quería darvos a benvida a todas as que vades a participar nesta mesa e tamén pois a xente que estades aquí nesta tarde de mércores de xuño desde as vosas casas ou desde onde vos pille esta charla coloquio, pois grazas por participar, por estarnos escoitando. Recordar que, bueno, esta charla vai a ser grabada, así que tamén as persoas que non puderon asistir hoxe en directo, pois tamén a poderán escoitar despois. Eu voume presentar brevemente, son Olalla Losada, son veciña de Sarria e tamén, bueno, unha persoa que está en contacto coa plataforma Sarria Aire Limpio, que é a asociación que hoxe organiza esta mesa redonda e a que tamén quero agradecer por ter organizado isto, tamén darlle as gracias por terme invitado a moderar. Eu simplemente vou a ter o rol de moderadora da mesa. Se me permitides, vou facer unha breve introdución para explicar o motivo de por que estamos hoxe aquí nesta mesa redonda e tamén, bueno, porque invitamos a xente que vai estar hoxe aquí de ponente e cales van a ser os temas que, por suposto, vamos a tratar, non? Bueno, como sabedes, en termos xerais, o que nos trae aquí é a situación da fábrica de cementos de Oural. Esta fábrica, desde a súa apertura xa nos anos 60, tivo moita relevancia para o desenvolvemento da nosa comarca, a nosa comarca de Sarria. Se ben é certo que, bueno, en torno a ela se xerou unha importante actividade económica, sobre todo ca produción de cemento. A reducción da súa actividade nas últimas décadas prácticamente a mínimos, polo menos no que a produción de cemento se refire, e a súa reconversión cara a outros procesos industriais dos que hoxe falaremos, leva tempo suscitando preguntas e dudas sobre cal é non só o presente da fábrica, que creo que calquera que teña a ocasión de pasar cerca, pregúntase que é o que está pasando ali, porque penso que recorde a fábrica nos seus tempos máis bollantes, seguramente a situación da fábrica hoxe non teña nada que ver. Entón, bueno, preguntámonos cal é o presente, pero tamén cal vai a ser o futuro. E a pregunta do futuro da fábrica de Oural hoxe tórnase moi importante porque, bueno, o pasado agosto de 2024 a empresa responsable da fábrica, Votorantín Cimentos, anunciou un importante proxecto que ten pensado levar a cabo na mesma. Este proxecto no que consiste é na instalación dunha planta para producir combustible sólido recuperado a partir de residuos, o coñecido CSR, que hoxe tamén falaremos del. Coa instalación desta planta, para que vos fagades unha idea da magnitude e tamén do motivo da preocupación da xente da contorna e tamén das asociacións ecoloxistas que están hoxe aquí, como vos decía, de acordo co que di o proxecto, Oural, coa instalación desta planta, pasaría a recibir o ano ao redor de 164.000 toneladas de casi 100 tipos distintos de residuos que van a ser utilizados para o seu procesamento, para a súa transformación en combustible e tamén parte deles, de acordo co que di o proxecto, tamén para utilizarse como combustible, é dicir, para ser incinerados ou coincinerados na propia fábrica de Oural. O anuncio da instalación desta planta, como é lóxico, está a xerar unha importante preocupación social non só en Oural, sino tamén na comarca de Sarria. Como decía, diversos colectivos ecoloxistas e parte da veciñanza consideran que o tratamento e queima destes residuos podería traer importantes riscos para a saúde, para o medio ambiente, polo tanto, afectar a calidade de vida en Oural e, por extensión, de toda a comarca de Sarria. Polo que estas inquedanzas, levaron á creación da plataforma Sarria Aire Limpio no pasado 2025, unha plataforma veciñal que desde que se anunciou o proxecto, o que está reclamando é algo tan lóxico como, transparencia e información nun proxecto desta magnitude, destas dimensións, unha maior implicación tamén das administracións públicas que tamén teñen que dar conta dos proxectos que avalían, que aproban, que autorizan, sobre todo tamén implicación e información sobre o impacto e as consecuencias que unha actividade desta magnitude, destas características, poida xerar
pois eso, tanto no medio ambiente, na saúde, como na poboación e no territorio nas que se instalan. Neste contexto, pois, bueno, esta mesa redonda o que pretende é contribuir a este debate, achegar información e reflexión e distintas perspectivas pois, sobre un asunto que nos afecta directamente, como decía, que ten implicacións importantes para o modelo de vida que queremos na nosa comarca. Como vedes, esta introdución pretendía ser moi breve, sei que hai moito máis que falar do proxecto, pero para eso temos aquí a estas persoas ponentes, as que vou a dar paso para que se presenten elas mesmas. Se vos parece, vamos un pouco por orden de intervención. Neri, por favor, preséntate. Bueno, pois boa tarde a todas. Alégrome de poder participar hoxe nesta mesa. Son Neri Díaz, son da Asociación Ecoloxistas Galiza Atlántica e Verde, unha asociación de ámbito autonómico con 23 grupos comarcales, 15 áreas temáticas, e entre os nosos grupos, pois, un é o de Sarria, e a nosa xente de Sarria pois, está moi preocupada por este é un dos temas que ten como importantes para traballar. Vale, grazas, Neri, benvida. Carlos. Sí, buenas tardes, noches a todos y a todas. Me presento, yo soy responsable del área de residuos a nivel confederal de Ecologistas en Acción. Llevo más de 25 años en plataformas contra la incineración de residuos en cementeras. En algún caso hemos conseguido victorias importantes porque se han anulado las autorizaciones o la empresa promotora al final ha retirado la propuesta. También estoy asesorando en varios contenciosos administrativos contra autorizaciones ambientales integradas otorgadas a plantas de fabricación de cemento en las cuales se incineran residuos o se coincineran residuos. En concreto, estoy ahora mismo asesorando a un contencioso en la fábrica de cementos Portland en Alcalá de Guadaira, en Sevilla. Y bueno, tengo una larga experiencia en esta temática. Muchas gracias, Carlos. Marcos. Non te escoitamos. Ola, son Marcos Celeiro, de Triacastela, da Asociación Oiribio, e aquí levamos 20 anos en conflicto con Votorantim Cimentos, son un pouco coñecedor de todo o contexto deste proxecto, que é do que falarei un pouco, a parte do impacto no sector agrario. Moitas gracias, Marcos. Vanessa. Hola, boa tarde a todos. Moitas gracias tamén pola invitación a participar en esta mesa. Eu son Vanessa, secretaria da plataforma Stop Planta de Residuos Cacheiras. Trátase de unha planta que se instalará a escasos 50 metros das nosas casas. Hai varios núcleos implicados con un montón de vivendas e que somos de moi recente creación. Os residuos que van a tratar son procedentes da construcción e da demolición. Entonces, estamos aí iniciando a batalla. Comparado con outros compañeros que se acaban de presentar, pois non somos como os máis noviños, pero vamos a tratar de darvos o enfoque de que, como fomos iniciando a movilización social para exercer esa presión e que as administracións, pois, nos escoiten. Moitas gracias a todos. Moitas grazas. Todos, pois se vos parece, damos paso ao primeiro bloque. Como vos decía, eu contei un pouco cal era o motivo, pero, é verdad que non di moita información sobre cal é o estado do proxecto. É certo que este proxecto, como vos decía, presentouse en agosto de 2024, estuvo, un ano e medio prácticamente esperando pola autorización ambiental integrada. No pasado decembro de 2025, esta resolución esta autorización veu concedida por parte da Xunta
E, bueno, colectivos e asociacións como que está Neri, bueno, veñen de interpoñer recursos, así que, Neri, por favor, si nos podes contar cal é o estado administrativo dos vosos recursos, bueno, pois sería unha forma, creo que, necesaria de empezar. Gracias. Pois, sí, Olalla. Como ben dices, en decembro publicouse en Odoga e a partir de aí deron un mes para un recurso de alzada. Nos presentamos no plazo que deron aí o recurso de alzada e veunos denegado non o de recurso nese momento, senón o que non suspendían, que é unha das cousas que pedíamos no recurso de alzada. Entón, ante a non suspensión, tiñamos 2 meses para interpoñer un recurso contencioso que nos xa aproveitamos para pedir a cautelar. Xa tivemos un informe que tamén aportou a plataforma un enxeñeiro químico de forma altruísta, creemos que moi completo, e con ese informe nos xa solicitamos a xustiza gratuita e xa interpuxemos ese recurso pola non suspensión, onde pedimos a cautelar e estamos aínda á espera de resposta porque entre o que tardou a xustiza gratuita tiñamos de plazo hasta xuño, xa o puxemos antes de acabar a maio e estamos aí. Logo habería que interpoñer o do principal, digamos, que sería sobre o mesmo tema, pero agora temos aí unha cuestión que ainda non sei como se resolverá porque nunca nos había pasado, pero como estábamos personados, resulta que nos habían dito uns días antes que íbamos a que tiñamos xa un tempo para o contencioso e para o recurso de alzada, pero que se publicaría. Non sempre temos en conta a publicación e agora parece que non queren que conte como a data anterior, algo que en decenas e decenas non nos pasou, entón vamos a ter que pelear ese tema porque creemos que non teñen razón, que só sería se fora ao revés, se tuviéramos dereito a que non lo dixeran despois, pero que non nos poden quitar días. Entón, bueno, de momento está en marcha un contencioso pola non suspensión. Vale, grazas, Neri. Marcos, non sei se neste punto ti tamén queres falar algo ou prefires. Desde a Asociación Oiribio tamén temos interposto recurso e de momento o que estamos vendo é a negativa da Administración a facilitarnos a documentación completa e os informes, unha obstrución á información. Ben, neso estamos, iremos a unha luita xudicial. Vale, grazas. Bueno, como vedes este estado da situación administrativa do proxecto. Bueno, penso que iba vos preguntar, non, por que dos recursos, pero creo que ahora tamén o tema que llevo volver a preguntar a Neri, pois creo que vai a dar a dimensión de por que se están poñendo recursos e por que a xente hai, bueno, pois hai un número de xente considerable que se está opoñendo a este proxecto, non? Unha das cuestións que chamaba a atención do proxecto é que a empresa xustificaba que era adecuado construir esa planta en Oural porque, bueno, cito literalmente, non existían núcleos de poboación importantes. Bueno, esta afirmación chama a atención tendo en conta que en Oural canto menos viven 300 persoas mínimo, ¿no? Onde hai un colexio, onde hai tendas, onde hai bares, onde hai vida. Polo que, bueno, penso que é moi lexítimo preguntarse cal vai ser o impacto da construcción dunha planta que se proxecta en 6.000 metros cuadrados, que vai ver circular o ano 164.000 toneladas de residuos unidas xa, bueno, pois a actividade dunha fábrica que xa leva, bueno, pois anos con unha actividade que xa tiña un impacto, ¿no? Tanto visual, acústico, como contaminante na zona, ¿no? Entón, bueno, Neri estivo a pé de fábrica sacando unhas fotos e creo que era que nos vai a poder contar, pois, bueno, facernos unha idea de cal vai ser a magnitude do impacto desta planta en Oural. Pois, sí, é que creo que atrevese a dicir no existen viviendas próximas, no existen viviendas en el entorno inmediato de la planta que se puedan ver afectadas. Cando
é que hai unha vivenda que está dentro da propia parcela, que só a separa, o sea, o cierre cerra tamén a hortiña que ten posta, mas a propia casa, o sea que é un cerre común, imaginadevos que non hai distancia nin de centímetros, porque é o mesmo cerre. E atreverse a decir eso xa me parece o colmo da mentira, o sea, é que mirade, se vedes esta foto, e vedes non teño señalador, pero bueno, vedes unha casa así con un tellado de uralita, eso é parte dunha vivenda que está absolutamente pegada a parcela e o resto igual. Esa horta que hai posta ten xusto o límite, é un cerre metálico, e vedes ao fondo a excavadora que estaba onte excavando, sacando a terra fértil que a levaba en camións, non sabemos para qué, o sea, co cal xa está facendo un daño a ese terreo, pois eliminando a capa fértil de alguna maneira para todo o que queren facer despois. Pero vaya, non é que haya distancia, é que non hai nin un metro de distancia en algunha casa como esta e as outras pois enfrente. Entonces, un colexio, como ben decía Olalla, esa parte é, vaya, o colmo. Vedes aquí como está esta parte gris, pero logo está tamén a outra blanca, e iso é unha casa, unha vivenda que había un señor sentado diante nunha silla, o sea que é unha casa que non pode estar, é imposible. Eu nunca vin algo donde unha casa estuvera tan próxima a un proxecto contaminante. Pois, por ese lado, pois, muchísimo daño. Estas son as outras casas que hai incluso en outras calles, pero todo próximo. Aquí, se houbera unha foto, hai unha foto de un regato, hai varios regatos, ademais, que seguramente se van a contaminar. Hai un que xa se lleve a entrada, en este momento pode estar seco. Hai este agora é onde desemboca, no río. Aquí desemboca un regato, vimos no río, o río está limpísimo, o sea, a auga vese limpa, a mí pareceme que é saludable, e aquí é como se ve dentro da propia parcela. Aquí é onde entra a auga por debaixo da estrada, hai unha tubería e ven aquí, logo fai un regueiro grande, que non sei se pode poñer esa foto. Exactamente, eso que víades aquí ao principio, que está mesmo no borde do cierre, pero logo se vedes, fai regueiros aí incluso xunto a esas pequenas construccións metálicas que hai aí, e sigue máis á esquerda, é o que acaba nese río que vos acabo de enseñar. Por debaixo, vería da finca que está antes da estrada, onde estaban todas esas casas que vistedes antes, e aí, pois, tamén, aquí, andando por esta finca, que digamos que vai paralela á estrada, e apartando uns xuncos, porque se oía, ainda que non se vía, víase un regato tamén con auga transparente, limpísima, que xusto a que por debaixo da carretera acaba todo dentro da parcela. Entonces, bueno, o dano, habendo un río dentro, digamos, eu creo que ten que ser moi a ter en conta. Creo que a Confederación Hidrográfica tamén ten aí moito que decir, e, bueno, pareceme descabelado, porque mira que non habrá outras opcións que traer, pois eso, un material moi contaminante e un risco grandísimo de que isto todo se contamine e acabe, pois, primeiro que acabe no río Miño, no fondo, porque, bueno, vai a través de outros ríos, que sería o río Pequeno, o río Sarria, o río Neira e, finalmente, o río Miño. Quería dicir tamén que, ademais, eu descubrín, vendo todo, que estudamos bastante tempo, onte Pedro e eu, vimos como era realmente a fábrica, como había quedado esta temporada. Aí, claro, eu vin a unha fábrica abandonada, onde solamente vin de actividade esa excavadora, ese camión co da terra, pero realmente eso é casi un pueblo ou unha urbanización bastante grande. Ahora as cousas están abandonadas, eu non son experta, pero observando simplemente a actividade, eu aquí dentro non vi ninguna. E o que descubrín é toda unha urbanización, casas e casas, e un montón de casas
moi bonitas, que ahora vese que levan tempo abandonadas, onde a vegetación, ao mellor, esta pode ser unha das que este habitada, porque algunha está habitada, a maioría non o están, pero parecerá vos ao mellor extraño, pero eu pensei que se fora o promotor, o sea, o dono, hai cousas moito máis, que poden ser moi rentables, porque ter esa urbanización como xa hai aí feita, donde hai agora un ambiente, pois, non sei, a vegetación, a naturaleza, mirade a situación de abandono, que teñen casas moi bonitas, vivendas a veces dunha familia, de dúas, pois eu creo que se pode sacar outra rentabilidade, pois, como casas de aluguer, como ou hasta para vendelas, que eu creo que aquí realmente hai un potencial grandísimo se se pensara en saúde, en que o aire fora perfecto, en que non houbera cheiros, o sea, eu creo que vai xusto hasta encaminado a perxudicar a súa propia economía se o mira ben. Entón, eu creo que hasta a mí ocurreseme que despois de ver onde todo o que vin, que se debería de plantear outra opción a esta empresa, e que se olvide deste proxecto e que pense que aí pode facer eso, estas aforas de Sarria, e que eso podía ser unha urbanización, pero ademais bonita, porque ten muchísima vegetación, árboles xa de bastante tamaño, as estradas, todo moi ben organizado. A verdade, eu creo que hai aí Para min, esa foi a sorpresa deste proxecto. Bueno, por suposto, tamén hai vacas, o sea, que tamén decía aí que no proxecto que era fundamentalmente industrial, non? A actividade, e iso non é certo. Estas vacas están mesmo ao lado de onde desemboca o río, nada, a uns metros. Eu creo que hai moito que defender aí, bon, e que este proxecto é un gran error. Gracias, Neri, gracias pola túa intervención e por compartir tamén estas fotos. Creo que, bueno, as persoas que somos da comarca de Sarria coñecemos Oural, coñecemos a xente que vive ali, e, bueno, creo que as persoas que descoñecían o mellor onde estaba Oural ou cal é a situación do noso territorio, con isto creo que queda claro que ali, claro que vive xente, claro que hai vida, co mellor nos 60, cando se construiu esta fábrica, non se pensaba tanto nestas cousas, porque mesmo Oural creceu en torno a, bueno, pues a fábrica, non? Pero creo que agora a situación é outra, e aí vive xente que ten un modo de vida que tamén se debe respetar, non? E que creo que tamén son as motivacións que levan, pois, a preguntarse por, bueno, pois pola adecuación desta instalación e de continuar a actividade da fábrica. Bueno, se vos parece, pasamos ao segundo bloque. Bueno, me vais a permitir que voy a cambiar al castellano porque Carlos no es gallego y creo que también por facilitar un poco su intervención, Carlos, y para que entiendas bien mi pregunta, en un tema en el que yo tampoco soy experta y espero no meter la pata. Bueno, es verdad que la fábrica de Oural, yo creo que ya tú también has estado viendo un poco la situación de esta fábrica y sé que has leído el proyecto. Sabes que lleva años ya operando con permisos para la incineración y coincineración de residuos, tanto peligrosos como no peligrosos. Y bueno, claro, la ampliación de la actividad industrial de la fábrica con la instalación de esta planta que se está proyectando apunta pues a que el volumen y la lista de residuos tratados pues se vaya a incrementar considerablemente. Corrígeme si me equivoco, ¿vale? Evidentemente, bueno, pues la cantidad y las características de estos residuos nos generan preocupación, ¿no? Entonces, en este segundo bloque también te queríamos preguntar por esto. Desde la plataforma Sarria Aire Limpio hemos insistido mucho también en que el proyecto presenta una lista de residuos muy amplia, hablamos de casi 100 residuos que se van a tratar, entre los que intuimos que hay importantes diferencias, ¿no? Hablamos de residuos como el papel o el carbón, pero también se mencionan otros residuos catalogados como peligrosos, ¿no? Como pueden ser lodos, refinos del petróleo, barnices, pinturas. En definitiva, son tipos de residuos muy diferentes que entendemos que deben someterse también a controles específicos muy estrictos para garantizar pues, que tanto su procesamiento, su transformación como su incineración o coincineración no generan pues, una contaminación importante que tenga impactos para el medio ambiente y la salud pública.
Por lo tanto, Carlos, en este bloque pues queríamos que nos contaras un poco pues eso, qué sabemos sobre las características y la procedencia de estos residuos, y también que nos cuentes un poco sobre estos procesos industriales, ¿no?, de transformación y producción de CSR, y también esta reconversión de las cementeras, pues parece que eso, en hornos para quemar este tipo de residuos, que además se venden pues un poco como economía circular, como transformación, ¿no?, más ecológica de este tipo de industrias en su momento muy contaminantes. Entonces, Carlos, pues nada, si nos puedes arrojar un poco de luz sobre todo esto, creo que va a ser muy interesante para todas las personas que tenemos un interés en esto, y también para la población, pues tanto de Ural como de Sarria. Gracias. Sí, perfecto. Buenas tardes, noches a todos los ponentes y al público que está asistiendo a esta interesante mesa redonda. Bueno, yo me he estudiado la autorización ambiental integrada otorgada al promotor y también la declaración de impacto ambiental. Hay que decir, en primer lugar, que he visto pocas exigencias. O sea, he visto una conformidad de la autoridad ambiental, y la autoridad en este caso, porque es la misma, la autoridad ambiental y la autoridad sustantiva, porque se confunden las dos competencias en el mismo órgano, algo que sería denunciable. O sea, en fin, hay sentencias incluso del Constitucional que dicen que las dos autoridades tienen que ser órganos diferentes. Por una parte está la autoridad ambiental, es la que aprueba la declaración de impacto ambiental, y por otra parte está la autoridad sustantiva, que es la que aprueba el proyecto, en este caso la autorización ambiental integrada. Yo he mirado los dos documentos, tanto la declaración de impacto como la autorización ambiental integrada. Dicen poca cosa, o sea, establecen muy pocos requisitos. Lo que me ha llamado la atención, por ejemplo, es que no hay una especificación de los CSRs. O sea, los CSRs, combustible sólido recuperado, o anteriormente también se llamaba CDR, combustible derivado de residuos, pero los CSRs tienen unas especificaciones. Hay una normativa internacional, una ISO, que establece los tipos de CSRs. Y los tipos de CSRs fundamentalmente miden tres características: el producto calorífico inferior, PCI, en kilojulios por kilogramo o megajulios por kilogramo, la cantidad de mercurio y la cantidad de cloro. Claro, el mercurio y el cloro son, digamos, elementos fundamentales para decir si un residuo tiene peligrosidad o no, es decir, si sus emisiones van a ser emisiones contaminantes y van a tener un efecto importante sobre la salud de la población que va a respirar esas emisiones cuando ese residuo se coincinere. En este caso, no hay una clasificación del CSR, no hay una exigencia de las características de lo que van a producir en esa fábrica o en esa instalación. Por ejemplo, en muchas autorizaciones ambientales integradas se establecen valores límites de introducción de los residuos y, por lo tanto, de su fabricación, en este caso los CSRs. Por ejemplo, la cantidad de cloro. La cantidad de cloro. Yo tengo, muchas autorizaciones en las cuales se establecen valores límites de contenido de cloro en los residuos. Y en algunos casos se habla del 3, del 2, incluso hay algunas que limitan hasta el 1% de contenido de cloro. Aquí no hay ninguna exigencia, o sea, hay una conformidad total de la autorización y de la declaración de impacto ambiental a las necesidades del promotor. Una cosa que también llama la atención es que, no hay una prevención ni en la declaración de impacto ambiental ni en la autorización ambiental integrada de prevención de incendios. Es decir, estamos hablando de residuos que son combustibles y que, por lo tanto, se puede iniciar un suceso, un accidente, un incidente de combustión de esos residuos en la misma instalación donde se vayan a generar, ¿no? Aquí no hay ningún tipo de prevención. O sea, me ha llamado también la atención que no haya ningún aspecto sobre incendios. Luego, claro, hay un tema, vamos a ver, el impacto más importante de esta fábrica de CSRs
es la generación de material particulado, porque el único proceso que hay es la trituración de los residuos, de esa larga panoplia de residuos que se quieren tratar ahí o valorizar para generar el CSR. No hay absolutamente ningún aspecto en ese sentido. Es decir, que bueno, nos encontramos que la emisión fundamentalmente de partículas, la única medida correctora que hay es la implantación de un filtro de mangas. Un filtro de mangas es un filtro que tiene un material textil, poliamidas, que filtran los gases antes de ser expelidos a la atmósfera, los focos de emisión, y retienen las partículas a partir de un tamaño determinado. O sea, los filtros de mangas tienen una eficiencia máxima en un diámetro específico de esas partículas, pero no para partículas pequeñas. Es decir, para partículas muy pequeñas, de menos de 5 micrómetros, estaríamos hablando de que los filtros de mangas son muy poco efectivos, es decir, dejan pasar estas partículas de tamaño reducido. Aquí no se plantea absolutamente ninguna medida correctora más allá de ese filtro de mangas. Luego los CSR se van a clasificar por tamaños. Se establece un tamaño entre 30 y 50 milímetros que se quemaría en el quemador principal de la fábrica de cementos, y un tamaño entre 50 y 75 milímetros que se quemaría en el calcinador. Bueno, hay que decir que el calcinador o precalcinador es una forma, digamos, de reducir los aportes energéticos en el horno principal, o sea, en el horno cilíndrico. Se queman aparte, se queman anteriormente a que entren los residuos en el horno principal, porque hay como una especie de precalentamiento y esa quema en el calcinador. Nosotros hemos dicho muchas veces que el calcinador no cumple las condiciones que establece la normativa para incinerar residuos. Una de las condiciones importantísimas que establece la normativa es la regla T2, la regla T2 segundos, que es que los gases de combustión tienen que permanecer como mínimo a una temperatura superior a 850 grados, en el caso de los residuos no peligrosos, y por encima de los 1100 grados en el caso de los residuos peligrosos. Tienen que estar como mínimo, se tiene que garantizar que tengan que estar a esa temperatura durante 2 segundos. Esto en el horno principal es muy fácil de conseguir porque el horno principal tiene decenas de metros y los gases de combustión tienen un largo recorrido y una temperatura suficientemente alta para cumplir esa regla de T2 segundos por encima de 850 grados. Esa regla es fundamental para que haya una destrucción de las dioxinas. Aunque las dioxinas se pueden recombinar después, posteriormente, son así de curiosas las dioxinas, pero se destruyen inicialmente en la combustión. En el precalcinador no se garantiza ese cumplimiento de la regla T2 segundos. La administración mira para otro lado, las empresas no dicen nada, y aunque eso está en el texto de la normativa, pues hay muy poco interés en cumplirla, ¿no? Entonces nos encontraríamos con estos problemas. Y luego un problema añadido también que he visto es, bueno, no hay limitación al contenido de cloro de los residuos que se van a generar, que se van a preparar en esa fábrica de CSRs, pero sí que introduce una medida correctora inicial en la trituración, porque hay un separador de PVC, o sea, de cloruro de polivinilo, de los plásticos PVC, para que no entren en el proceso productivo. Pero solamente hay un separador de PVC, un separador óptico, en la fracción media o pequeña que hemos hablado. Hemos hablado de esos 2 tamaños,
pues solamente estaría el separador óptico del PVC, solamente estaría en la fracción media. Con lo cual, bueno, nos vamos a situar que en la fracción, digamos, pueden entrar trozos de plásticos PVC en esa fracción más voluminosa, ¿no?, de los residuos. Bueno, estas son en principio las cosas que he visto y me han llamado la atención. También he estado repasando las autorizaciones ambientales concedidas, otorgadas, y me he encontrado que, efectivamente, como se ha comentado anteriormente, hay una autorización para coincinerar 120.000 toneladas al año, entre ellas 60.000 de residuos peligrosos, por ejemplo, residuos disolventes y otro tipo de residuos que son peligrosos, que son residuos industriales, y 60.000 toneladas de residuos no peligrosos. Yo creo que, en fin, es un consejo, una recomendación que os doy. Deberíais poner un poco también la lupa en el tema de la coincineración de residuos peligrosos y tener un control, saber exactamente qué residuos peligrosos están entrando en la fábrica. Sabéis que cada año tienen que el promotor tiene que enviar a la autoridad ambiental una memoria de gestión de residuos en los cuales se dice del año anterior qué tipo de residuos han incinerado, qué tipo de residuos han valorizado, tratado o coincinerado, ¿no? Entonces, yo creo que sería importante que tengáis esa información y presionéis también para protestar contra la incineración de residuos peligrosos, porque realmente es donde está el pastel más importante. O sea, la incineración de residuos peligrosos es enormemente perjudicial por las emisiones de productos contaminantes incompletos y peligrosos que se emiten por el foco. Y esto deberíais, vamos, mi recomendación, lo hemos hecho en otras instalaciones, las cuales hemos conseguido, por ejemplo, en la fábrica de Buñol, en Valencia, el mismo promotor, después de una campaña que se hizo durante largos años, estuvimos casi 10 años protestando contra la incineración de residuos peligrosos, cuando la cementera, que estaba en manos de CEMES, ¿no?, fue comprada por los turcos de CIMSA, los turcos dijeron que no querían quemar residuos peligrosos. ¿Por qué? Porque no querían tener a la población en contra, en una palabra, por la exitosa campaña que se hizo en contra de la incineración de residuos peligrosos. Vale, gracias por escucharme esta larga intervención. Muchas gracias, Carlos. Bueno, tu intervención también choca un poco con la insistencia, bueno, no solo de la empresa, sino también del ayuntamiento, porque esto también se llevó al ayuntamiento para que el propio ayuntamiento de Sarria, pues bueno, presentase alegaciones y bueno, se insistió mucho en que esto solo se trataba de la implantación de una planta para producir CSR, que no se iba a incinerar, que no se iba a quemar en la fábrica. Entonces también, pues bueno, cabe preguntarse por qué no se informa más a la población de estas cuestiones, ¿no? Al final son aspectos muy técnicos, es verdad que en tu intervención se ha entendido perfectamente, pero son aspectos muy técnicos, ¿no?, en que yo creo que también se juega un poco con la ignorancia y lo difícil que es entender estos procesos para que la gente pues no se movilice, ¿no? Yo creo que nuestras propias asociaciones o experiencias nos hemos encontrado el desánimo a veces pues por no saber cómo luchar contra esto. También pues por lo que se denuncia, ¿no?, que antes comentaba Marcos, que hay falta de transparencia, hay falta de información. Entonces, bueno, pues también cabe preguntarse, pues por ejemplo, también porque la empresa pues ha insistido mucho en que ahí no se iban a quemar residuos peligrosos, que la mayor parte de los residuos que contemplaba el proyecto era papel, carbón. O sea, es verdad que ahí pues parece, no sé si intencionadamente o no, yo no voy a acusar a nadie de nada, pero cabe preguntarse por qué no la población no puede estar más enterada y participar más también de las consecuencias que esto pueda tener, ¿no? No sé si puedes, bueno, si quieres intervenir, decir alguna cosa más sobre esto. Vamos a ver, estos procesos de quema de residuos, de incineración de residuos,
es una de las tácticas que están utilizando las fábricas de cemento para demostrar que va a haber una reducción de las emisiones de gases de efecto invernadero. Efectivamente, la quema de coque de petróleo, que es el combustible tradicional que se ha utilizado normalmente en la fábrica de cemento, generan gran cantidad de emisiones de gases de efecto invernadero, de CO2 fundamentalmente. Claro, las cementeras ahora mismo están obligadas a aplicar, introducir medidas de reducción de emisiones, porque por una parte tienen un horizonte, bueno, el horizonte que tenemos es el 2050, las emisiones tienen que ser cero, emisiones cero, pero las fábricas de cemento están ahora mismo en una situación bastante, digamos, bueno, hay una situación delicada porque han gozado de una serie de créditos de emisiones gratuitas de CO2, pero el régimen de comercio, vamos, la normativa sobre comercio de emisiones ya les exige una reducción real de emisiones porque hay un mecanismo que se llama de control en frontera, el CBAM en inglés, que exige que las importaciones, por ejemplo, de cemento de otros países, terceros, tienen que pagar, digamos, las emisiones que se han generado en la fabricación de ese cemento, tienen que pagar por esas emisiones. Con lo cual, bueno, estas dos cosas, la reducción de los créditos o de las emisiones gratuitas, ¿no? De las asignaciones gratuitas de emisiones que han gozado hasta ahora casi todas las fábricas de cemento, eso se les va a ir acabando ese chollo realmente y se ven obligadas a introducir medidas de descarbonización. Eso es lo que está pasando prácticamente en todas las fábricas de cemento. Entonces, una de las salidas más fáciles es esta, es decir, no, vamos a dejar de quemar coque de petróleo o vamos a quemar menos coque de petróleo y vamos a quemar residuos. Claro, la incineración de residuos no peligrosos genera emisiones de sustancias peligrosas. Este es, digamos, la clave del asunto. Es decir, que se incineren residuos no peligrosos, como pueden ser textiles, plásticos, neumáticos, etcétera, cartones, residuos de la industria papelera, etcétera, no significa, la quema de esos residuos no significa que no se generen en chimenea sustancias peligrosas. Ahí está un poco la clave, ¿no? Y donde se puede comenzar a desmontar ese argumento de que solamente se van a quemar residuos no peligrosos. Efectivamente, lo que hay en el horizonte, después de tener estas 150.000 toneladas de CSRs fabricadas ahí en esa instalación, si es que esto llega a producirse, evidentemente esas toneladas se van a quemar en la fábrica de cemento, que está a pocos metros. Y es evidente, eso lo dice la misma Junta, la Junta de Galicia, reconoce que esos residuos se van a coinciderar en la fábrica de cemento próxima, ¿no? Con lo cual, evidentemente, tiene que estar preparando ya una modificación de la autorización ambiental integrada para pasar de 60.000 toneladas de residuos no peligrosos que tienen autorizados a estos 150.000 que los van a tener en su puerta si es que el proyecto sigue adelante. Muchas gracias, Carlos. Yo creo que esto nos sirve para entender, bueno, pues la reconversión de lo que todo el mundo en nuestra comarca entendía que era una fábrica de cementos y cuál es, bueno, pues la importancia ahora de estos nuevos procesos industriales que se empiezan a introducir en este tipo de fábricas y que, bueno, que la gente también creo que debe conocer y preguntarse sobre sus consecuencias. Voy a dar paso a Marcos porque creo que Marcos también nos puede arrojar bastante información sobre este tema. Marcos, tú también querías centrar otro aspecto importante para nosotros en primaria, así que, bueno, para que nos contes tamén as perspectivas sobre este tema. Gracias. Hola, boa. A min gustaríame primeiro contextualizar, seguindo un pouco o que falou Carlos, contextualizar este proxecto. Entón, a fábrica do Oural ten autorización para incineración de neumáticos e outros residuos desde 2008, desde 8 de abril de 2008. Isto autorizouse
desde o punto de vista de valorización enerxética. É dicir, véndese queimar residuos como algo superecolóxico porque se está descarbonizando. Entón, con esta autorización, que se revisa cada 5 anos, Cementos Cosmos foi incrementando a cantidade, o volumen de residuos que pode coincinerar na fabricación de cemento e ao mesmo tempo a tipoloxía. Entón, en 2008, esta empresa declarou que tiña unha produción digamos, que a súa produción de clinker que utilizaba 450.000 toneladas de combustible, entre carbón e coque de petróleo, digamos, o combustible tradicional. A autorización permítelle a valorización enerxética, é dicir, queimar neumáticos e outros residuos, de un 30% do seu consumo de combustible. Ou seja, se facemos cálculos, estamos vendo que é máis ou menos o volumen de residuos que se pretenden tratar neste novo proxecto de centro de tratamento de residuos non peligrosos. Que nesto hai que aclarar que, aínda que os residuos entren como non peligrosos no forno, unha vez se incineraron, por diversos mecanismos químicos, transfórmanse en altamente peligrosos, que son as dioxinas, que, como ben dixo Carlos, recombinan e créanse novas dioxinas, os furanos e outro tipo de sustancias altamente canceríxenas. Neste proxecto, digamos que a incineración prevista en 2008, por certo, a autorización que nin sequera saliu publicada no boletín oficial, porque esta empresa leva sempre traballando pirata, é dicir, hasta 2008, nin na súa explotación en Triacastela, nin na fábrica do Oural tiña calquera tipo de permiso. Entón, nin de control, por suposto. O que eu vexo que pretenden con este proxecto é, digamos, un centro de almacenaxe de residuos que van importar de outros lados, é o negocio dos residuos e que van incinerar aí. O volumen son casi 170.000 toneladas ano. Para que nos fagamos unha idea, son 20 camións diarios todos os días do ano, o que van entrar aí. Entón, aí simplemente os van almacenar, triturar, facer cousas moi suaves, pero eso vai ir directamente ao forno da fábrica onde se van incinerar e van sair pola chiminea sustancias altamente peligrosas. O contexto é que Cementos Cosmos ten a fábrica co permiso para incinerar un alto volumen ca excusa de valorización enerxética, ademais recibindo todo tipo de subvencións por descarbonización. Leva de momento 6 millóns de euros recibidos para adaptar a súa instalación á queima de neumáticos triturados. Con este proxecto amplíase a tipoloxía dos residuos que van poder coincinerar, que é dicir, meterlle ao forno de paso que se fabrica o cemento, ou facer valorización enerxética, que é sustitución de combustible. Que pasa? Pois que nos últimos anos Cementos Cosmos ten un conflicto na súa explotación a ceo aberto de Caliza, en Triacastela, que a actividade é mínima. Ou seja, estuveron paralizados anos, neste momento levan 2 anos paralizados, e o único que están facendo é sacando algo de cemento para xustificar esa fabricación de cemento e así permitir a incineración. É dicir, neste momento a fábrica non fabrica cemento, non é todo un chanchullo, non ten laboratorios, de aí non pode salir ningún cemento ao mercado e tal. Ao mesmo tempo, Cementos Cosmos ten unha parcela no porto exterior da Coruña, ten outra zona portuaria en Marín,
e despois a través de Cementos Prebretón, que é outra empresa que forma parte do grupo, tamén ten na zona franca de Vigo. Ou seja, neste momento Votorantín está montando unha rede de importación de recursos, de residuos peligrosos, que noutros países de Europa non se poden incinerar, e aquí a legislación española é bastante laxa, e entón permítese. Hai, digamos, axendado unha reducción con varios, é o decreto 712/2025, hai unha reducción, pero cada ano eles poden queimar o 30% do combustible que utilicen, meter todo tipo de porquería. Isto é un pouco o contexto. A segunda parte que vou falar, para abrir debate un pouco, é que o tema de se está os habitantes que teña o Oural ou se está Sarria ao lado, un núcleo de población, iso é irrelevante, porque a contaminación, esas sustancias van sair pola chimenea e vanse dispersar por toda a provincia de Lugo, por Asturias, polo Bierzo e por onde as leve o aire. A parte dos riscos directos para a saúde humana, por respiración, por contaminación atmosférica, que son, digamos, os máis obvios, están os riscos derivados máis a longo prazo, que é cando esas sustancias canceríxenas indestructibles, porque unha vez que saíron por a chimenea xa non poden sufrir máis procesos químicos que as destruyan, que son os furanos e as dioxinas, entran na cadena alimentaria, ou seja, cando chova, van ir ao terreno e van entrar na herba e a partir de aí nos animais. Entón, desde o meu punto de vista como gandeiro, que eu teño unha explotación de vacas de carne, existe o problema de que esas sustancias altamente peligrosas teñen unha especial capacidade de fixación nos lípidos, é dicir, nas graxas. Entón, vanse fixar no leite e na carne, na produción agrícola. Entón, vanse ver afectadas non só a xente de Sarria e do Oural, senón unha zona do territorio bastante ampla. Ademais, aquí, lendo o proxecto, eu encontrei un paralelismo co caso do proxecto Gama de Altri, que a chimenea vai moi alta porque así dispérsase toda a contaminación e a medición non se concentra, vai dar os límites, pero todo iso dispersado está aí, non desapareceu. Entón, a parte dos problemas de saúde e medioambientais, este proxecto, que en realidade é a transformación dunha cementeira en incineradora a gran escala, está pondo en peligro 11.000 explotacións agrícolas que hai simplemente na provincia de Lugo, de leite e de carne, que cando cheguen os controles sanitarios, como ten uns efectos acumulativos, igual dentro de 10 anos ninguén pode vender carne nin leite, porque está contaminada. Situación similar, pois está a xente da Ribeira Sacra, produción de viño, fruta, etcétera, etcétera, que iso é unha parte importante do conflicto que hai por un tema similar no Bierzo, porque entre o conflicto a actividade económica da cementeira ca actividade agrícola. Entón, vale a pena fundir na miseria todo un sector agrario por 15 postos de traballo que é o que vende a empresa que vai dar aí? Eu creo que non. E que tamén que hai que ver as cousas con un tema máis amplio, un punto de vista máis amplio, e tendo en conta que vendo o historial da revisión das autorizacións de valorización no forno da fábrica, que cada revisión quinquenal se amplía volumen e se amplía tipoloxía de residuos, digamos
que as 170.000 toneladas autorizadas neste momento, iso é o punto de partida. Igual dentro de 100 anos, de 10 anos, están queimando pois 3 veces máis, sin ningún tipo de problema. A administración non exerce absolutamente ningún control, xoga a desinformación, porque un dos problemas que comentei antes de dificultar o acceso á documentación é que o proxecto inicial que saiu á exposición pública é incompleto e foi modificado despois de informes sectoriais que emitiron outros organismos. Entón, realmente a autorización que saiu non é o que a empresa pediu inicialmente. E para facerse unha idea, a empresa solicitou unha capacidade de procesamento de CSR anual de 149.000 toneladas. A Xunta autorizoulle pois 20.000 máis, é dicir, 168.800, sin ningún tipo de restricción, digamos, dereito de pernada. Aquí pódese facer o que se queira. Os controles digamos, de medición das emisións, neste caso, non van existir porque é unha nave de almacenaxe. É dicir, realmente son dous proxectos totalmente relacionados, indisociables, pero que desde esta estrategia de ir conseguindo autorización se fragmenta o problema. Entón, aquí dirán que este non é un permiso para incinerar, aínda que é evidente que todos eses CSR van ser incinerados, e a empresas así o di, incinerados a 4 metros na fábrica que xa está montada e que é o proxecto que se está vendo desde anos. Entón, desde o meu punto de vista, aquí tiña que haber unha movilización non só local, de Oural, Sarria e a comarca. Aquí este é un problema regional, a escala territorial, que vai afectar a centos de kilómetros. E, ademais, nun contexto onde existen proxectos similares, existe un claro problema dos efectos sinérxicos e acumulativos. É dicir, este proxecto xa por sí é unha aberración. Se temos outra incineradora en Compostela, unha nova industria ali, outra no outro lado, cando nos demos conta, pois estamos nunha situación que aquí non hai quen viva. E aquí non hai quen viva, aquí non estamos no deserto. Todo isto non está no medio de Australia a 1000 kilómetros de calquera núcleo habitado. Estamos en ecosistemas delicados, nun contexto de un modelo de asentamento de población dispersa, con un sector agrícola bastante potente, e a administración, pois, nada, simplemente autoriza, punto. A saúde, medio ambiente, economía, mesmo legalidade non importan nada. De momento deixo isto aquí para abrir debate. Moitas grazas. Bueno, pois que esta perspectiva que deu Marcos tamén é importante, non? Que a veces parece que as persoas que temos que estar implicadas nestes conflitos somos solo as que estamos ao pé dos problemas, pero como ben di Marcos, as implicacións, bueno, pois desta actividade industrial xa imparable e todos os problemas medioambientales que está xerando, pois, eso, o propio sistema capitalista, pois, interpélanos a todas como sociedade, non? Marcos abriu o debate, así que penso que este é o punto, digamos, creo que importante, candente tamén desta mesa, así que, por favor, invito-vos ao resto de ponentes que, por favor, participedes tamén do que acaba de decir Marcos e fagades a intervención que vos parezca.
non sei, Carlos, non sei si queres decir algo máis de isto. Me ha encantado la intervención de Marcos porque ha contextualizado muy bien la problemática de la planta esta de fabricación de CSRs, que está ligada íntimamente a los proyectos de coincineración, evidentemente. O sea que hay un fraccionamiento de proyectos tal como lo ha explicado él. Y que el problema es un problema mucho más allá de la población de Ural o de Sarria, porque, bueno, puede ser que la contaminación gaseosa, digamos, a pie de chimenea, precisamente no es la más alta. O sea que la chimenea dispersa los contaminantes, los envía a decenas de kilómetros, según el viento por donde vaya, y a veces el que está más cerca no es la pluma, no le impacta, pero que también tiene posibilidades de impacto. Porque las cementeras pueden tener fugas, o sea, es bastante normal que haya fugas, tanto en todos los mecanismos. Bueno, ha habido nubes de cemento en muchas fábricas por accidentes, etcétera, o sea que la población que está cercana también tiene altas probabilidades de sufrir impactos graves, ¿no? Aparte de la contaminación atmosférica, que no es la principal. Lo que llama la atención también es cómo no hay un estudio de impacto en salud. O sea, esto pasa prácticamente en todas las administraciones. Únicamente Andalucía exige a todos los proyectos un estudio de impacto en salud, que a veces es muy flojo, muy flojo. O sea, es un estudio de impacto que no va al fondo del problema, pero como mínimo se exige que haya en el trámite de la autorización ambiental integrada un estudio de impacto en salud. Cosa que en muy pocas administraciones lo tienen implantado, ¿no? Hay un decreto en Andalucía que exige eso desde hace ya unos cuantos años y nos podemos quejar de esos estudios de impacto en salud porque no son rigurosos o no son todo lo efectivos que quisiéramos, pero como mínimo se obliga a un posicionamiento de las autoridades de salud ambiental y de salud de la población, salud pública, en temas tan importantes como estos, ¿no? En todas las instalaciones industriales que pueden generar problemas. Llama la atención eso de que yo he visto la autorización ambiental integrada y no hay ningún posicionamiento de ningún organismo que controle el tema de salud pública, ¿no? Y es algo que debería solucionarse o la Comunidad Autónoma de Galicia se le debería advertir que la Ley General de Salud, de Sanidad, exige una evaluación de la salud pública en los proyectos industriales. Gracias. Gracias, Carlos, y gracias también por recordar este punto importante que también fue un tema que hablamos mucho en la plataforma y también un tema que nos sorprende, ¿no? Que ante pues, riesgos tan importantes como los que estáis hablando, las administraciones pues efectivamente no se paren más a estudiar y a mostrar pues cuáles pueden ser los efectos de este tipo de actividades económicas. Por lo tanto, creo que ha estado muy bien que lo trajeses aquí para recordarlo y para insistir en que tenemos que pedir y demandar este tipo de estudios. Bueno, como xa son as 9:05, quédanos unha ponente, Vanessa, que creo que nos pode dar un punto de vista moi interesante tamén. Esperemos que un pouco máis alentador e esperanzador, ¿no? Porque ante a inminente chegada deste tipo de proxectos, de plans industriais, pues cal é a esperanza, ¿no? na movilización social e tamén que nos contes que o que está pasando en Cacheiras e cal é a vosa experiencia en todo isto. Grazas. Boa tarde, Olaya, e a todos os ponentes. Moitas gracias outra vez por permitirnos participar e por ter este feedback entre todos para que poidamos beneficiarnos mutuamente das experiencias de uns e de outros.
No noso caso, como vos comentaba ao principio, trátase dunha planta de residuos procedentes da construción e da demolición a escasos metros das casas, de moitas casas, no medio de dúas aldeas no núcleo de Cacheiras e que todavía non conta con autorización e nos temos no noso procedimento si ten favorable o informe de impacto ambiental, temos coñecemento de cal é o proxecto inicial, pero non das subsanacións que se fixo despois de que se emitisen esos informes sectoriais dentro do informe de impacto ambiental, co cal, falando un pouco en relación coa transparencia que antes estabades comentando, a Administración todavía non nos permiteu acceder a toda a documentación completa do que é o expediente de autorización. Sí que se reuniron con nós tanto dende a Administración local, que foi coa primeira que contactamos, como dende a autonómica, para, un pouco decirnos que si nos iban a ter en consideración e que requisitos deberíamos de cumplir para ser considerados persoas interesadas e poder persoarnos no proceso. Todavía estamos en esa fase, hai que ter en conta que nós temos coñecemento desta situación a mediados de febreiro, o sea, hai 3 meses, e como xa estábamos fora de prazo para presentar alegacións ao informe de impacto ambiental por descoñecemento, que é unha das cousas que ya reclamamos á Administración que está máis próxima a xente, a poboación, que é a Administración local, que foi unha das entidades que foi requerida para que presentase alegacións no seu caso ou para que informase, e quedou acalada por resposta, como en moitos outros concellos que estamos vendo ao longo da Administración autonómica. Eles alegan que, agarrándose a que poden dar a calada por resposta e que consideraban que así estaban defendendo a poboación porque así igual conseguían paralizar o proxecto. Ese é o argumentario que nos trasladan dende a Administración local, dende o propio Concello, e nós un pouco para contestarlle, para replicarlle a este argumento que nos dicimos, pero unha vez que vos vedes que xa hai un informe de impacto ambiental favorable, por que non presentades alegacións ou por que non avisades aos veciños, sabendo que hai casas moi próximas, para que eles mesmos poidan ser quen presenten alegacións. En esa fase estamos aí desencontro e non hai un claro posicionamento a favor da veciñanza, e por parte da Administración autonómica tamén estamos en esos términos que están en esa fase de autorización, facendo requerimentos á promotora do proxecto, que non conta aínda, por tanto, coa autorización e estamos en eso, en presentar escritos, tanto no Concello como na Administración autonómica, argumentando que é un perigo para toda a nosa saúde, para toda a contorna, que pode dar lugar á contaminación non só ás vivendas próximas, como estaban falando os compañeiros de mesa, senón a moitos kilómetros de distancia, porque isto é unha actividade que se vai a facer a ceo aberto e na que se van a tratar residuos que, como tamén comentaban os compañeiros, son non perigosos inicialmente, porque despois todos sabemos que dentro dos residuos que veñen da construción hai componentes como o amianto e que van a estar en suspensión en micropartículas no aire que vamos a respirar, aparte do impacto que vamos a ter no tránsito de vehículos pesados en carreteras que eran de concentración parcelaria de apenas 4 metros e do ruído que vai supoñer o triturado do propio produto. A nós pedíasenos un pouquiño que falásemos do tema da mobilización social, de como iniciáramos un pouco o proxecto para conseguir chamar a atención da xente e sensibilizala para que apoiase o proxecto e exercéramos esa tan necesaria presión social que parece que en algunhas circunstancias é o único que fai mobilizarse as administracións. Entón, como vos decía, levamos pouco tempo, apuramos a facer a creación da plataforma
E o primeiro e o eixo fundamental para conseguir que a xente se unise é facilitar información. Esa información tivemos que recabala primeiro porque nun primeiro momento foi dunha maneira fortuita como nos enteramos do tema e tiñamos un total descoñecemento. Fomos xuntándonos inicialmente os veciños máis próximos e despois a través de campañas de información, de buzoneo, de carteles, de ir recabándonos máis información, convocando asembleas aos veciños, os que cada vez se foron unindo máis, pois íbamos facilitando esa información para que todo o mundo fose coñecedor dos impactos que iba a ter sobre a súa vida e a súa saúde. Tanto inmediata como a largo plazo, porque é verdad que non sabemos que tipo de impacto vai a ter a largo prazo, pero dende logo, porque esa era outra cousa que tamén puntualizaba tanto Carlos como Marcos, que isto é unha carreira de fondo que vai a ir mellando na nosa saúde sin que sexamos moi conscientes nin dos que estamos máis próximos, nin dos que están máis lonxe, que ao mellor vense como que é algo que a mí non me vai a impactar ou que non vai a repercutir na miña saúde, pero que lentamente vai a facer mella na saúde de toda a poboación. Parece que a Administración está en unha postura moi garantista. No noso caso, por exemplo, dou por válido o proxecto, doulle favorable o informe de impacto ambiental con apenas esas modificacións que lle pidieron nos informes sectoriais e hai, quero dicir, que non se fixo ni siquiera ningún tipo de comprobación con que ese proxecto estivese acorde coa realidade da zona. A nada que un poña os pés na zona, pois verá que non fai referencia que a distancia das casas está moito máis alonxada do que di no proxecto, de que é unha planta que xa está existente cando non é así, é simplemente unha parcela de monte que foi desmontada, o sea, na que quitaron o que foi a biomasa e está en terra normal, o sea, non existe unha planta existente que queiran agora sobredimensionar ou aumentar o tratamento dos residuos que se facía porque non hai unha planta en sí. E, sin embargo, no propio anuncio que fai a Consellería de Medio Ambiente cando dá o informe de impacto ambiental favorable, recolle que é sobre unha planta xa existente, ou sea, unha ampliación das toneladas que pode procesar anualmente sobre unha planta xa existente. Bueno, todo este tipo de información é a que tratamos de trasladarle aos veciños e cada movimento que imos facendo, concentracións, andainas, pois cando acudimos a reunirnos coa subdirectora xeral, que foi a que tivo a ben xuntarse con nós, imos trasladando todo a través de notas de prensa aos medios de comunicación para ter esa repercusión que cada vez xenere pois, máis o interese da xente, que se preocupe por que o que está pasando aquí e que se una con nos a exercer esa presión social que é tan necesaria para obter o obxectivo final de todos que conseguir paralizar este tipo de proxectos. Falamos do caso de Sarria en este caso concreto, pero ao final, sobre todo cando se vai metendo máis en profundidade en este mundo, é que hai un cento de autorizacións que están aí, en un cento de veciños de toda a rexión que están loitando contra este tipo de plantas. Ao final parece, claro, é un pastel moi atraínte, porque económicamente pois é moi rendable, aparte de que pois está subvencionado, pois no noso caso, por exemplo, cobran por recibir o produto, que son os residuos que falábamos procedentes da construción e da demolición, e transforman en un novo produto que vai a ser tamén vendido, co cal é unha actividade moi rentable. Sempre, nós o que percibimos é moi pouca transparencia, boas palabras, pero poucas accións e en moitos casos, pois, bueno, máis ben as administracións entorpecen máis que
que do que favorecen na maioría dos casos, e nesa loita é na que estamos, en cada vez exercer máis presión, presentar escritos, cada persoa está presentando uns escritos que fomos elaborando, co apoio de un asesor xurídico que temos na propia plataforma, e un pouco estamos aí, nesta fase incipiente de reciente creación, en a que estamos un pouco á expectativa de ver en que dá o proceso final de autorización para despois a seguir na fase que falaba Neri ao principio, de xa, no caso de que den autorización, pois empezar co recurso da alzada e xa ver como van evolucionando as cousas e que proceso temos que seguir. Pero vamos, que fundamental parecenos en todas as fases o manter informada constantemente a xente, o que non decaia esa presión social, a mobilización da xente, para que as administracións vexan o impacto que ten en toda a vida. Ao final estáse promocionando que vayamos a vivir as aldeas, ou reavivamos o rural, algo que, por exemplo, tamén comentaba Neri ao principio, que era pois vamos a reutilizar isto como unha zona residencial que ten moito potencial. Sin embargo, por outro lado, o que están permitindo con esta modificación na lei de solo que meteron así nunha lei de acompañamento e que permite que en suelo rústico, porque no noso caso trátase de suelo rústico, non é un suelo que este catalogado como industrial, se instalen este tipo de actividades sin ningún tipo de garantía para a protección tanto da saúde inmediata como das consecuencias que terá a largo prazo no noso contorno, nos acuíferos e en todo o resto da agricultura da contorna. Estamos dentro da delimitación xeográfica de Albariño, que se aumentou hasta aquí arriba, e ao final vai ter un impacto, como apuntaba Marcos, en todos os eidos, que acabaremos tomando ese viño e comendo esas carnes e ademais de respirar ese pouco en partículas en suspensión que vai a repercutir xa directamente na nosa saúde. Vale, Vanessa, moitas grazas. Creo que na túa intervención a xente que estamos implicada aquí na plataforma de Sarre con este tema rural encontramos seguramente moitas similitudes, non? Sobre todo tamén a frustración de cando a poboación xa non ten só que cuestionar o papel dunha empresa que ao fin e ao cabo sabemos que a motivación é puramente económica, sobre todo cando se trata dunha multinacional como pode ser o caso de Votorantín, da empresa que leva a fábrica rural, sino que tamén temos a veces que combatir con a administración que en lugar de poñerse a favor da poboación a que sirve, porque recordamos que as administracións están ao servicio público e a veces cabe dudar dese propósito, pois bueno, atopámonos con que tamén temos que combatir con a administración pois que mira cara a outro lado ou que incluso pois tamén favorece a que os intereses pois vayan por outra parte, non? Bueno, nada, coméntame, Miguel, darlle as gracias tamén a Miguel, que ainda que non o vexades, está na produción desta mesa, estáme dicindo, insistindo, que houbo 3 intervencións tamén por parte do público, que agradecemos, e, bueno, pois unha delas recorda que a DEGA tamén fixo alegacións ao proxecto, eso tamén o dixen ao principio, que había varias asociacións que presentaron alegacións a este proxecto. Logo, bueno, había outra pregunta sobre a área de influencia das emisións da fábrica rural que eu penso que quedou contestada tanto por Marcos como por Carlos e, bueno, temos pois tamén unha intervención que lle dice a Marcos que é moi ben explicado que, bueno, pois que grave este tema, efectivamente. Nada, non sei, Miguel, se podes poñernos a todos en común na pantalla. Vale, nada, eu, bueno, iba a pechar a charla tamén. Sí, Miguel. Sí, aí estamos todos. Vale. Bueno, non sei se, bueno, se queredes facer unha intervención final antes de que eu peche esta mesa, se queredes facer unha última intervención. Bueno, simplemente o que quería enormemente agradecer eso, o que decían, o feedback entre todos, a aportación
que facemos que me parece de vital importancia, aparte de que sempre nos abre o foco sobre pues, novas ideas que nos podes aportar, e dar ánimos a todos para seguir adiante e eso, que en breve volveremos a contactar e veremos que sí que vamos a ter éxito, porque ao final ten que brindarse o que é o sentido común por encima de estos sinsentidos que nos están a chegar ás nosas vidas. Bueno, parece que nos chega unha última pregunta, ¿no? de Clara. Que posibilidades hai de paralizar un proxecto como o de Oural tendo en conta as administracións e sen ter moita participación social, como foi no caso de Altri? Claro, Altri é verdad que foi un caso de éxito que non é fácil de replicar. O sea, creo que estamos todas moi emocionadas con que se conseguira parar Altri, pero como ben decía Vanessa, esta situación estáse repetindo en moitos sitios onde a movilización social pois a veces non chega a producirse, porque tamén, bueno, pois creo que a veces non sabemos nin cales son os motivos de que espontaneamente se produzca a movilización, se é unha cuestión de suerte, do momento, en fin. Entón, non sei se algún de vos quere contestar a Clara sobre este tema. Neri, eu diría que a vía judicial é a que acaba resolvendo casi sempre. Se non hai unha gran movilización, pois aí polo menos estamos nun plano de un pouco máis igualdade, porque xa é un tribunal o que vai decidir entre as institucións e nós, non? Entón, bueno, ainda que seña duro, complicado, que fagan falta informes de expertos, eu creo que ese é o camiño máis seguro e máis eficiente, máis eficaz. Sí, dar ánimo a la lucha, que lo importante, como habéis comentado, es la presión social, que es al final la que hace, digamos, inclinar la balanza para un lado o para otro. Los procedimientos judiciales son muy pesados y muy costosos desde el punto de vista emocional y burocrático. Y es difícil conseguir victorias en los tribunales, pero sí que la presión social obtiene resultados que a veces no son exactamente el 100% de lo que pedimos, pero muchas veces sí que se consiguen resultados importantes con la presión social. Esa presión social tiene que venir de abajo arriba y llegar también a las instituciones, a los partidos políticos, a los representantes políticos, que también se hagan eco, digamos, de esta presión social, que al final ya digo que es la batalla fundamental que tenemos, por la que tenemos que apostar, sin dejar de lado todas las otras batallas en las cuales estáis, que es el tema judicial, los recursos de alzada, recursos administrativos o ya recursos contenciosos administrativos, que eso ya es harina de otro granel, ¿no? Que bueno, que he visto que estáis ya utilizando la asistencia jurídica gratuita, etcétera, etcétera. O sea, daros las mayores felicitaciones y ánimos para continuar en la lucha. Moitas gracias, Carlos. Bueno, Marcos, non sei se queres facer ti unha última intervención. Estás sin micrófono, Marcos, perdona. Pois, un pouco, darlle a razón tanto a Carlos como a Neri. Esta é unha guerra con diferentes batallas, con diferentes frentes. Un é o xudicial, outro é o social, que aquí, pois, con esta mesa redonda estamos dando un paso, que é o de informar a quen estexa vendo isto, porque unha das cousas a que xoga esta empresa e a administración é a ocultar todo o que leva este proxecto detrás. Entón, ese é un dos traballos que temos que facer. Eu creo que esta luita, que vai ser longa, vamos ter batallas perdidas e batallas gañadas, e ao final hai que facer balance.
Digamos, a miña perdón, que está aquí. Ben, perdón pola interrupción. Nada, o que quería dicir é que ten varios frentes e que o bo que ten de enfrentarse a estes capitalistas sen escrúpulos é que para eles o tempo é fundamental. Entón, neste momento, aínda sin ter todas as autorizacións, xa están comezando as obras de construción desta planta, de xeito, ao meu entender, totalmente ilegal. Isto é porque lles corre prisa a estes empresarios e todo o que sexa entorpecerlles a súa axenda e os seus prazos, pois iso é o que ao final lles acaba dando perdas económicas e desistindo do proxecto. Ese é o meu punto de vista estratégico. Nada máis, agradecer a todos os participantes e en especial pois animar tamén a xente de Cacheiras e a toda a xente que este pelexando este tipo de barbaridades de proxectos. Moitas grazas. Bueno, pois nada, xa pechamos. Penso que as intervencións finais foron alentadoras, foron combativas. Entón, bueno, como decía Marcos e como decían todos os ponentes, pois que estas mesas redondas sirvan para, bueno, pois para alimentar esa presión social. Creo que a mí tamén me gustaría mandar aquí unha mensaxe a toda a sociedade de que non teña medo, a estar informada, a combatir, que se preocupe polas cosas que están pasando e bueno, pois creo que con estes ponentes hoxe aquí levamos tamén pois unha responsabilidade encima, que o vosso exemplo tamén nos sirva ao resto para, bueno, como motivación e tamén como recordatorio da responsabilidade que temos todos en cuidar os nosos entornos, en cuidar as xeneracións presentes que estamos habitando os espacios, pero tamén as futuras, as que estean por vir. Así que, bueno, moitas grazas por participar, grazas á plataforma Sarria Aire Limpio por organizar esta mesa e gracias a todas as persoas que nos estades hoxe escoitando. E oxalá, bueno, pois nun tempo as noticias sexan boas. Así que nada, aquí damos por rematada esta mesa redonda con éxito, diría eu. Adiós. Chao, chao.